Aquí nos quedou a figura do penúltimo Xoé do Couto Misto, o último, realmente, coñecido como último, que foi Delfín Modesto Brandón, o cal nos legou o seu testemunho sobre a historia do Couto Misto, con interesante historia do Couto Misto, e que nel describe un pouco estes privilexios que fomos falando, e tamén un pouco a estrutura que tiñan. Eles, a estrutura era elexida polos cabezas de familia no chamado Concello de Homes Bos, que se reunían aquí no Adro, de feito vedes todo este banco corrido aquí ás nosas costas, nos cales eles se xuntaban, tomaban decisións e elexían os representantes. Os representantes estaban constituídos por tres estratos. O primeiro era o xuiz civil ou gobernativo, que estaba atraviado cunha capa con tres chaves representativas do que ven sendo ese carácter das tres aldeas, unha por cada aldea, un pequeno bastón cun símbolo que recorda moito o anel charro salmantino, e que era o encargado de defender os dereitos do Couto ante España e Portugal, e a súa vez o encargado de velar polo mantemento da orde e a organización dentro do Couto Misto. A súa vez estaba secundado polos homes de acordo, que eran tamén elexidos entre as aldeas, 2 por cada aldea, que eran os custodios da chave da arca de cada unha das 3 aldeas, que está aquí dentro, que se garda aquí na igrexa de Santiago de Rubiás, na sacristía, e que, á súa vez, eran os encargados de facer velar pola orde polo mantemento e cumplimento das ordes do xuiz. E á súa vez tamén estaba a figura do vigairo do mes, que era como unha especie de pequeno alguacil, que era o encargado de facer cumprir as ordes, os castigos, de organizar tamén un pouquiño as batidas para facer levadas, construcións comunais, e á súa vez era o encargado de manter un facho prendido polas noites para a vixianza do Couto Misto.